Moraña xa ten a súa propia versión do nacemento. Dende onte un Belén xigante ocupa 32 metros cadrados a Casa da Cultura, recreando as principais iconas turísticas e bens patrimoniais do concello. Cando cheguei o primeiro día para colaborar ali con elas, tamén quedei enormemente sorprendida do traballo que estaban facendo, coa precisión que se estaba facendo, con todo tipo de detalle, con todo tipo de exquisitez. Sentímonos orgullosos e non queríamos deixar pasar a oportunidade para representalo nun Belén totalmente diferente, onde o Nadal e a mistura da nosa cultura se vira reflexada. O Belén colleu forma grazas ao labor da Asociación de Mulleres Rurais, o Menir. De feito, foron necesarias 46 xornadas de traballo para facelo posible. Decir que foi unha labor de titáns e quedarme moi corta, porque fai un mes non sabíamos nin o que era un material por spam ou como traballalo de alta densidade. Entonces presentamos un día a idea e o máis importante, supoño que será o primordial dunha asociación, será como a savia dun árbol que cando ti presentas algo, o primeiro que che din, pois veña, vamos para diante, empezamos. 8 igrexas parroquiais e o Santuario dos Milagres de Amil, o Menir de Gargantáns, varios palcos de música tradicionais, cruceiros ou o río Umia e a Bella Ponte Briones son algúns dos elementos que compoñen a versión morañesa deste elemento do Nadal. No noso concello vaise falar do Belén de Moraña, pero non só este ano. Para o ano seguinte seguirán traballando, se seguirá ampliando esta representación do concello de Moraña, que é tan importante para todos os nosos veciños, e hoxe é unha proba delo que estamos aquí todos os veciños de Moraña visitando este gran Belén de Moraña. Así que xa saben, se queren velo en directo, estará aberto ao público durante todo o Nadal na Casa da Cultura de Moraña.